Vou contar a historia dunha mosca chosca que xa estaba farta de tanto voar. Decidiu entón facer unha casiña para ter un sitio onde descansar. Para inaugurar a súa casa nova, unha tarta con amoras preparou. Espallouse arrecendo polo bosque e un escarabello na porta petou. A quen veño visitar, diga se podo pasar. Mosca chosca respondeu: benvido ao meu fogar. Mosca chosca, mosca chosca. Mosca e escarabello estaban moi contentos, listos e dispostos para comezar. Os dous tiñan vaso, prato e un coitelo. Esa tarta moi pouquiño vai durar. Mas nese momento alguén chamou a porta. Era un morcego que ata ali chegou, atraído polo cheiro desa tarta. Cando lle abriron así preguntou: a quen veño visitar, dígase polo pasar. Mosca chosca respondeu: benvido ao meu fogar. O morcego, a mosca, máis o escarabello ían juntos a comer aquel pastel. Mas nese momento apareceu o sapo, logo foi a moucha que chamou tamén. Atraída polo olor foi a raposa, e xo lo chamou tamén o lobicán. Todos juntos no fogar da mosca chosca foronse sentando logo de chamar. A quen veño a visitar, dígase podo pasar. Mosca chosca respondeu: benvido ao meu fogar. Cando xa por fin estaban preparados para dar comezo á degustación, achegouse a casa un gran oso pardo que colleu a tarta sen invitación. Todos os que estaban arredor da mesa quedan sen o seu anaco de pastel. O gran oso pardo encheu o seu bandullo, mentres os demais miraban para el. Toca dar agora fin a este conto sei igual. Colorín e colorao, acaba con un bocao. Mosca